bright and clear. We see the light. Our universe is at your side. Please lead us to other suns more bright. Behold, they're coming back. Behold, they're coming back. They're coming back. They're coming Pois precisamente con mozos queremos falar esta noite, a esta hora do programa de hoxe, un paro que non deixa de merodear o 50%, unha perspectiva certa de emigrar, segundo moitas enquisas, unha sociedade que o recoñece como os mellores formados da historia, pero que non acaba de atopar un lugar para eles. Hoxe pretendemos convocar e falar outra vez, como facemos de vez en cando, con un grupo de mozos aquí na mesa de Vía V. Son especiais porque todos eles militan nestes intres nun partido e o fan dunha forma organizada, forman parte dos movementos juvenís dos principais partidos con representación política e social aquí no noso país, e con eles queremos falar do particular momento que vive tanto España como Galicia. Así que xa os paso a presentar, eles son Alberto Mera, moi boa noite. Boa noite. Secretario Xeral de Galiza Nova, Antía Comesaña, moi boa noite. Das mocidades de Anova, Diego Gago, moi boa noite. Boa noite. Presidente de Novas Xeracións do Partido Popular, Aitor Bouza, moi boa noite. Secretario Xeral do Partido Socialista, das Xuventudes do Partido Socialista, Santiago Calvo, moi boa noite. Boa noite. Coordinador de Students for Liberty de Compostela, que é unha organización liberal que tamén queremos escoitar nesta mesa. Marina Caregato, moi boas noites. Hola, Para empezar a falar e coñecer o que pensan as cinco persoas que hoxe me acompañan deste momento tan particular, imos coñeceros un pouco mellor. ¿Cómo son os mozos de hoxe en día? Sí, quisimos hacer, Fernanda, un retrato de toda una generación, la generación conocida como los millennials. Son aquellos que nacieron entre 1985 y el año 2000, es decir, que tienen entre 16 años y 31. Queremos entender un poco cuáles son sus referencias, sus ídolos de infancia. Son estos, empezando, por supuesto, por el Xabarín Club. Allí, en este programa de televisión, que seguro que todos recuerdan, veían dibujos como pueden ser esto es el Shin-Chan, Doraemon o, por ejemplo, Dragon Ball. Pero vamos más allá, vamos a seguir con más referencias. Seguro que muchos de los que nos acompañan esta noche saben de memoria la sintonía de Compañeros o quizás alguna coreografía de estos grupos, de Backstreet Boys o de Spice Girls. Seguimos evolucionando y vamos a hablar ahora de series. ¿Cuál de ellos no las ha visto? Empezando por OC, Las Chicas Gilmore o más recientemente Lost. Seguimos pensando en qué escuchaban estos y qué escuchan estos jóvenes que nos acompañan. Seguramente muchos lo hacen online. Spotify es una palabra que ya está totalmente incorporada en todo nuestro discurso. Seguramente también hayan escuchado un poco de todo, podemos decir, desde Dios que te crío, a Herederos da Cruz o, por ejemplo, a Def Condos. Y aunque muchos reniegan de ellos, lo cierto es que se dice que el pop es la música de esta generación. Aquí los tenemos a Justin Bieber, a Taylor Swift o, por ejemplo, a Lady Gaga. Seguimos hablando también de entretenimiento y ahora de videojuegos. Aquí están, seguro que muchos de ellos ocuparon su tiempo libre con algunas de estas compañías, como pueden ser GTA, FIFA, Sims o más recientemente World of Warcraft. Toda una revolución en los juegos masivos de rol en la red. En el cine se habla de una santísima trinidad, porque aquí hay para todos los gustos. Los más alternativos quizás se queden con Wes Anderson, los más mainstream con Christopher Nolan, y Pixar sirve un poco para toda esta generación. Y si hablamos de sagas, lo cierto es que para ellos ya se quedaron con la precuela de Star Wars, porque sus sagas son más bien estas, la de Harry Potter, los Juegos del Hambre o, por ejemplo, El Crepúsculo para los más jóvenes. El low cost es parte de su vida. Están acostumbrados, por ejemplo, a compartir sofá en Couchsurfing, a compartir coche en BlaBlaCar, vivienda con Airbnb o a aprender inglés en grupos como pueden ser
el de Meetup. Viajan mucho más que otras generaciones, pero como decíamos, lo hacen también dentro de esta filosofía low cost. Seguro que muchos de ellos ya se han ido de mochilero, como solemos decir, con su mochila por el mundo, y eso sí, con precios mucho más bajos de lo que otras generaciones estaban acostumbradas. ¿Y cómo comunican? Pues lo hacen con emoticonos, usando hashtags y a través de redes sociales como pueden ser el Instagram, Snapchat o Twitter. Lo hacen también a través de YouTube. Los youtubers son los nuevos iconos, las nuevas estrellas de rock, porque esta generación es una generación de la tecnología. Pero si hablamos de tecnología un poco más antigua, lo cierto es que vemos un gran choque generacional. No entiendo cómo hacer esto. A ver, inténtalo, es muy fácil. Porque el número no se mueve. El número no se mueve. Y si aprietas así, ya le digo antes, pero no está. Es que yo las pelis veía que hacían. Claro, tío. Es que creo que... Pero que tiene que mover el número. Porque si no, ¿con cuál se pica? A ver, espérate. ¿No habías visto ninguna vez una de esas? No. No sé. Yo qué sé, no. Es una cinta ¿Y para qué vale? para ver películas. Wait, is it upside down? All right. Bueno, a tecnoloxía, sin dúbida, bueno, pois o gran adxetivo que caracteriza esta xeración, e por aquí quero empezar, imos falar moito de política hoxe, pero como compartide xeración, primeiro preguntarvos por isto, se vos considerades que formades parte de algo semellante, de algo parecido, ou como calificaríades a vosa xeración? Que tedes de parecido os cinco que estades aquí, aínda que tedes posicionamentos ideolóxicos diferentes, en que vos parecedes máis e en que vos distanciades máis? Empezo por ti. Eu, por comezar cunha brincadeira, creo que todos podemos ser da xeración Xabarín, que aparecía ao comezo, non? Que marcou, eu creo que marcou moito unha xeración con música en galego, por descubrirnos a nosa cultura, por empezar a tomar unha conciencia, non? E a ver tamén dunha maneira de xente moi moza, pois ver que este país tiña moitas potencialidades, desde logo unha poboación altísimamente creativa. E ao mesmo tempo, engancho por aí, creo que vemos que tamén formamos parte dunha xeración que, a pesar de vivir nun país con altas potencialidades e tanta creación e tanta capacidade de futuro, estamos condenados á precariedade e á emigración. Creo que é o que actualmente temos e o que temos que superar. Antía, como sodes esta xeración, os millennials, que non sei se vos gusta esa etiqueta? Bueno, nin siquiera a coñecía, pero eu penso que somos unha xeración que crecemos precisamente cun gran boom económico. Somos, creo que, esa xeración que disfrutou das maiores comodidades que se deron neste século, no século XX, principios do XXI, e agora nos topamos precisamente o que dicía Alberto, que ese nivel de benestar que nos tiñamos agora, mantelo vai ser complicado, como que vivimos esa cúspide, non? Somos unha xeración moi ben formada, que precisamente por ese alto nivel de benestar no que nos criamos, podemos chegar accedemos a unhas cotas de educación bastante boas, digamos. Entón, pois, somos unha xeración moi formada, pero precisamente a raíz de todos estes problemas que houve estes anos pasados, ahora topámonos con que non hai oportunidades de ningún tipo. Bueno, pois, Diego, define un pouco a túa xeración. Bueno, eu creo que, en primeiro lugar, pois, en todos os que estamos aquí, hasta os 12, 13, 14 anos, viviríamos algo moi semellante, non? A nivel de forma de divertirse, de tempo de lecer, incluso a nivel académico, a nivel de posibilidades. Eu creo que todos, digamos, esas perspectivas políticas parten a partir dunha certa idade, que cando tes certas diferencias de opinión, de que unha actitud crítica propia, que eso é para partir a partir desa idade, non? O certo é que nos tocou vivir unha etapa interesante, porque somos a última xeración que viviu a etapa anterior, é dicir, o que era non ter tantas posibilidades nin tanta tecnoloxía na man, e tamén nos tocou vivir xa, digamos, adaptados, e eu creo que calquera dos que estamos aquí pois sabemos funcionar perfectamente e correctamente coas novas tecnoloxías. Pero eu creo que é interesante para nós ter esa idea de o que era vivir antes, de como vivían nosos pais, como vivían nosos avós, porque sí é certo que nos últimos 20 anos, nas últimas dúas décadas,
avanzouse moitísimo en temas de comunicación, en temas de novas tecnoloxías, e o mundo non ten nada que ver hoxe co que tiña que ver fai 20 anos. A nivel político, pois tamén creo que vivimos unha etapa social interesante. Vivimos etapas de recesión importantes, como foi a etapa de Felipe González, éramos cativos. Vivimos etapas da millor de expansión económica ou de crecemento económico. Bueno, cativos algúns non nacerades cando gañou Bueno, Felipe González por primeira vez. Eu sí. Eu xa tiña uns aniños, poucos, pero xa tiña uns aniños, dependendo da etapa, non? Claro, porque aquí, cando, según vos, se deixa de ser mozo? Porque esta é unha pregunta Bueno, tamén. unha cuestión interesante, non? Eu creo que mozo, bueno, depende un pouco da madurez de cada persoa, pero supoño que cando se entra na universidade, pois un empezas a, que adquire a maioría de idade, empeza a ter unha serie de dereitos e obrigas que non ten cando non é maior de edad, non? Por lo tanto, creo que ese é un momento chave. Bueno, a ver, Aitor, como sodes os millennials? Eu creo que somos a xeración da paradoxa, non? Da paradoxa, me explico. Somos esa xeración que nacimos en liberdade, nunha época na que todo eran dereitos, eran conquistas, avances sociais, cada vez íamos cara a unha sociedade máis igualitaria, unha sociedade máis xusta, e de repente nos atopamos con que todo iso no que nos nacimos, no que nos vimos que estaba medrando, que creíamos que xa eran uns dereitos conquistados, pois se botaba todo por terra e que agora tiñamos que volver a loitar por eles, non? Como estamos vendo en materia educativa, en materia de sanidade, en todas esas reformas que están, en vez de ir cara adiante, volvendo para atrás de forma regresiva, e, por lo tanto, eu creo que esa é para min a paradoxa, non? De que unha xeración que creíamos que xa eses dereitos estaban conquistados, que ninguén os ia roubar, pois o Partido Popular ao final demostrou que sí que todos eses dereitos pois que poderían ser prácticamente, bueno, esnaquecidos en 4 anos, non? Pois a ver, Santiago, remato con esta primeira aproximación, o punto de vista que ti tes de como sodes os mozos de hoxe. Bueno, creo coincido con os compañeiros é que somos a xeración das oportunidades, a xeración do progreso, das novas tecnoloxías, somos a xeración mellor formada, quizáis, da historia deste país, vivimos sempre en democracia, eu creo que, como di Aitor, vivimos sempre en liberdade, e aquí está o problema, que o problema político que temos agora, a quebra do estado do benestar, e creo que debemos buscar máis liberdade e non máis intervencionismo político, que é un pouco por onde foi o 15M, que despois mandou un mensaxe equivocado. Despois falaremos do 15M, porque efectivamente se cumpliu estes días o seu aniversario, pero enseguida imos empezar a falar. Mariña vai nos facer o resume completo con datos estatísticos que teñen que ver con esta xeración. Eu falaba de esa tasa de paro impresentable, 50%, 47%, que non consigue baixar, pero hai moitísimas máis cousas que teñen que ver con estes mozos que os teño aquí sentados a meu carón. Efectivamente, si acotamos un poco la edad, para la edad de los jóvenes que nos acompañan en esta mesa, la tasa de paro está en el 31%, pero hay más datos que definen esta generación. Por ejemplo, el número de jóvenes que todavía vive con sus padres, en este caso es del 80%. Son los jóvenes que todavía están en casa de los padres. Solo el 20% se ha conseguido salir de su casa e independizar, pero es curioso porque de esos 20% que han conseguido salir de casa de sus padres, el 84% comparte vivienda. Y quizás esta cifra tenga que ver con la siguiente, que tiene que ver con el sueldo medio del joven español. Es de 11.100 euros al año. Eso significa que cobran menos de 1.000 euros al mes. Este dato también seguramente esté relacionado con el siguiente, es el número de jóvenes que están independizados y que están por debajo del umbral de la pobreza. Son el 36%. Y ojo a este dato, dentro del 36% de los jóvenes que están por debajo del umbral de la pobreza, el 25% de ellos sí trabaja, son los nuevos trabajadores pobres. Vamos a seguir con más datos, pero ahora queremos seguir y queremos entrar en el mundo de Internet, porque muchos de estos jóvenes pueden no tener casa y no tener coche, pero sí tienen un móvil de última generación. Son la generación conectada. Así que fue a través de Internet que se lanzó una encuesta titulada Generation What. Era una encuesta con el objetivo de entender un poco esta generación de los millennials. Más de 10.000 personas han contestado y la verdad es que hay respuestas bastante interesantes. Por ejemplo, estas. ¿Cuáles son los temas que más le preocupan a los jóvenes? Según esta encuesta, el primero es conseguir un trabajo, el sistema educativo, el medio ambiente y la recesión y la crisis económica. Sobre esto es la siguiente pregunta. ¿Hasta qué punto la crisis económica afectaría tu futuro? En este caso, el 60% cree que afectaría
completamente. La siguiente pregunta tiene que ver con tiene que ver con las manifestaciones. ¿Participarías tú, se pregunta, en una manifestación a gran escala contra la generación que está en el poder? En este caso, el 63% de los jóvenes encuestados dice que sí. La siguiente pregunta sí que tiene que ver con los funcionarios. Hay demasiados, en este caso los jóvenes, estos 10.000 jóvenes que contestaron a la encuesta, dicen que hay demasiados funcionarios. Los bancos y el dinero, en este caso es una afirmación, los bancos y el dinero gobiernan el mundo. ¿Está usted de acuerdo o no? Ojo a la cifra, el 93% de los jóvenes están de acuerdo con esta afirmación. Siguiente pregunta, ¿confías en la política? Y aquí nos interesaba bastante la respuesta porque hay un 50-50, sí y no, más o menos igualados, pero ojo a la siguiente, ¿los políticos son corruptos? Aquí hay casi pleno, el 93% de los jóvenes considera que sí, que son corruptos. Sobre confiar, ¿confías en Europa? ¿Confías en los sindicatos? En Europa el 64% de los jóvenes dice que no, y en los sindicatos el 80% dice que sí, confía en ellos. Seguimos avanzando y en este caso la pregunta es, ¿podrías ser feliz sin las noticias? Algo que tiene mucho que ver con nuestro trabajo, y aquí la respuesta también es un poco preocupante, el 61% consideran que sí. Nosotros queríamos además terminar esta pequeña conexión con este gráfico. Tiene que ver con la intención de voto de los jóvenes según el CIS. Va aumentando según la edad, nosotros nos quedaremos entre los 18 y los 34 años, así que según el CIS la mayoría de los jóvenes vota a Podemos y al PSOE, seguidos de Ciudadanos y terminando, Fernanda, por el Partido Popular. Pois como decíamos, ese retrato robot cheo de excepción, supoñemos, seguro que nesta mesma mesa hai xente que non se sinta identificado con todos eses datos, pero son cosas que teñen que ver, bueno, cun sentir xeracional. Vamos a empezar pola primeira pregunta, que enseguida trasladamos á mesa. Isto vai ser un debate aberto, non vai haber tempos, así que isto é la selva, amigos. Escoitamos a primeira pregunta. Hai unha xeración perdida pola crise? De quen é a culpa? Bueno, pois quen quere arrancar, quen ten a culpa da situación, bueno, deses datos macroeconómicos do que falábamos? Quen quere empezar? Os políticos. Os políticos, que políticos? Os políticos, todos. Os socialistas de todos os partidos, como me gusta chamalo a min, todos os partidos socialdemócratas, socialistas, teñen moitos nomes, creo que son os responsables. De feito, cando os datos que acabades de dar, que a maioría dos xoves desconfían nos políticos, ese desconfían dos políticos é por algo. Eu creo que debemos camiñar en reducir o poder dos políticos para que non se corrompan tanto, que non teñan o poder para corromperse, porque un político corrómpese porque ten a posibilidade de vender favores. Por lo tanto, que non teña favores que vender, que a xente, a xuventude teña a liberdade de prosperar e de ter oportunidades. Vexe, Aitor, que se ríe. A ver, pois por que se ríe, Aitor? Quero pensar que dentro da súa postura o que está intentando decirnos é que quere cambiar os políticos polos oligarcas, porque como defende esa visión, creo que é o que nos está intentando decir, non? Cambiemos a democracia por realmente os que teñen o poder, que tamén a xente se sentía identificada, creo que o 93%, de que realmente os que mandan no mundo, é porque é paradóxico, realmente critican a política, é dicir, non se sinten identificados coa política, o cal entendo, polo sistema que temos a día de hoxe, pero, a súa vez, saben e perciben que realmente o 93% os bancos e as grandes fortunas os que, ao final, son os que mandan no mundo. Por lo tanto, esa reflexión creo que deberíamos afondar máis, desprestixiar menos a política e poñela máis en valor xustamente para previr a corrupción, porque a corrupción é mala, faga quen a faga, non as da democracia, a min a corrupción é noxenta, faga quen a faga. Pero, por lo tanto, según tú, quen ten a culpa? O sea, que responsabilidade teñen os políticos ou as políticas que se aplicaron até agora na situación que ten a mocidade nestes intres? Eu creo que é unha responsabilidade compartida de todos. Evidentemente, os políticos teñen unha gran parte de culpa porque, evidentemente, son os que xestionan, os que dan a cara... Incluído o Partido Socialista, que foi un dos dous partidos que gobernou en España nestes anos. Evidentemente, pero eu creo que tamén o Partido Socialista fai esa autocrítica sabendo que fixo cousas mal. Evidentemente, se non a día de hoxe, pois non estaría en oposición. E seguramente hoxe terían moitos máis deputados e deputadas. Esa reflexión temos que facela. Non podemos marchar desa análise porque estaríamos engañándonos. A ver, Diego, compartes eso? Que responsabilidade teñen os partidos políticos, e nomeadamente o Partido Socialista e o Partido Popular, que dun xeito alternativo foron ocupando o poder no Estado? Pois sí, a verdade que sí. Sorpréndeme a posición así tan benevolente de Aitor, porque eu coincido 100%, é dicir, por unha parte, os que toman as decisións, os que
gobernan e toman as decisións que afectan aos cidadanos son os políticos, por lo tanto, os políticos realmente teñen a súa parte de culpa, e despois tamén creo que hai outro factor, outro actor importante nunha creación dunha crise, que é tamén o sistema, probablemente o sistema económico, é dicir, todo o que pasou das hai que cambiarlo entón, o sistema económico? Non o modelo, sino é certo que o que pasou en Estados Unidos, que as empresas de renting, que de olhar por outro lado, sin darse conta que diante había un problema de burbuxa inmobiliaria, de problema de dotación, entrega de créditos que a mellor a persoas ou en cantidades que non se poderían devolver, todo eso fixo que houve unha conxuntura internacional tal. Ahora, si ben é certo que despois os políticos, é dicir, creo que a burbuxa nace dunha mala xestión económica, pero logo os políticos son os que teñen que anticiparse e os que teñen que tomar decisións para, digamos, resolver con maior solvencia posible esos problemas. E aí é onde eu creo que neste caso o Partido Socialista, e teño que dicilo así porque eu penso, que foi quen, no goberno Zapatero, quen non estivo áxil e quen dicía e negaba que había unha crise e non tomou as decisións oportunas para limitar as consecuencias negativas dunha crise. Bueno, pasamos para este lado. Antía, a ver, punto de vistas distintos. Todos os políticos a mezcla ca sociedade, os políticos a mezcla ca sociedade, pero máis o Partido Socialista, Antía, creo que fixegas un resumen rápido, que basicamente foron... Claro, eu lle quito a culpa ao Partido Socialista, pero realmente hai que recordar un pouco en que se concentrou o mercado nos anos 90, sobre todo, en determinados sectores que potenciou o Partido Popular, como, por exemplo, a da construcción. Esa burbulla creou precisamente o goberno do Partido Popular. Foi cando boom, de crecemento económico impresionante foi nesa época, e cando se caeu foi a porra. De quen a culpa? Dos políticos, fundamentalmente. Xa sabemos que os poderes financeiros, evidentemente, o que lles interesa, pois é o diñeiro. Se poden facer negocios de calquera das maneiras, a mí está moi pouco regulado, case non hai normativa que o regule, de maneira que teñen unha amplitude para poder facer negocio enorme, e precisamente a maneira que había tradicionalmente de entender a política no cal pois os políticos consideraban que participar en política pois daba cartos e tal, eu penso que iso foi fundamental, e os votantes e demais, que ti falas coa xente maior e daste conta de que eles consideran que cando te metes en política para gañar dinheiro, esa maneira de entender como se funcionaba en política, na que ti participas en política e faz algún acordo con algún banco e te lucras, é totalmente normal. Iso era unha maneira moi errónea, e iso nos conduciu ao que estamos hoxe. Se hai algo co que non podo estar de acordo para nada, dixo Aitor, e é que a culpa é de todos. Non, a culpa da crise, os causantes da crise, son unha minoría acomodada, unha minoría do capital, que para o seu maior enriquecemento ten que empobrecer e ten que adueñarse das conquistas que os povos e os traballadores e traballadoras temos conquistado en todos estes anos de loitas. Entón, a culpa da crise é dunha minoría, pero pagámola a maioría. E, ademais, na Galiza, hai un factor que como a pobo nos perxudica máis neste escenario de crise no que xa levamos bastantes anos e que a diferencia de outras zonas do mundo non podemos solventar porque non temos o que outros povos teñen, que é o dereito a decidir, o dereito a autogobernarse e ser donos dos nosos recursos, da nosa industria, do noso territorio, da nosa sanidade, de poñer os recursos públicos ao servizo da poboación. Entón, os partidos políticos, bueno, hai algúns culpables porque lle fan o xogo as grandes poderes e o gran capital. PP, PSOE, os partidos do sistema, novos ou vellos. Os partidos da ideoloxía desta transición inacabada, que se chama. E outros, temos que, o pobo, a maioría social, temos que apandar coa crise que eles xeraron, comérnola, pero desde logo que non vamos a chantar cunha culpa que non temos, vamos a revelarnos. Deixadme porque imos completar un pouco esta pregunta que a seguinte, que deste ocasión de seguir profundizando un pouco nesta historia con esta segunda pregunta que plantexamos. ¿A corrupción é estructural en España? Bueno, pois empezamos por esta pregunta fundamental. Hai xente que considera que non, que é un grupo de persoas que se comportan de xeito equivocado, e hai xente que considera que os partidos promoveron un sistema que permitiu que a corrupción fora estructural. Eu non sei que... Empezo por ti, por exemplo, Santiago. Pues, por suposto que é estructural. Como dixen antes, un político corrómpese porque ten cousas que vender. Eu sempre poño exemplo de que no BOE, se salir a subasta poder publicar algo no BOE, canto se pagaría? Moitísimos cartos, porque é basicamente crear unha lei para un. Pois os políticos poden facelo de forma de balde, vamos. Claro, aí
aí entra a corrupción, porque os políticos poden vender parágrafos no BOE. A ver, compartides con Santiago, é estrutural a corrupción en España? Un político corrómpese se realmente se quere deixar corromper. É dicir, a inmensa maioría dos políticos deste país non son corruptos. A inmensa maioría dos políticos de agora e de antes non son corruptos. É dicir, igual que sempre tratamos de destacar a persoa que si o foi, habería que destacar da mesma maneira, ou moito máis todavía, a todos os milleiros de políticos, de todos os partidos políticos, non quero defender só o Partido Popular, que non son corruptos. Por lo tanto, evidentemente... O que non pode ser que haxa corruptos, non que non haxa corruptos. Quero decir que... Claro, destacar que non se corrupto é o normal. O normal é non ser corrupto. Que estamos acostumados constantemente a intentar resaltar sempre que hai algunhas persoas que fan as cousas mal. Eu poño en valor, como estou en política, de que a inmensa maioría das que están en política e os que estamos en política non somos corruptos. Eso é importante Diego, pero repetilo. quero dicir, o que non pode ser é que haxa corruptos, outro é o normal. Ben, estou de acordo contigo no que non hai que quitarlle tampouco importancia, pero sí me gusta facer unha defensa da política e da honorabilidade da política. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, sí é certo que antes había unhas prácticas, unha forma, incluso socialmente, que probablemente hoxe en día non se fan as cousas da mesma forma. Eu creo que houve un avance moi significativo en materia de transparencia dentro da política que supón no día a día do exercicio da política, digamos que unhas ferramentas de transparencia, de higienidade na política importante. A ver, Aitor, é estructural a corrupción? Bueno, eu creo que en España non. Nalgúns partidos sí. Pero, afondando no tema, eu creo que non temos que permitir, eu comparto con Diego a propia diagnose que fai, de que evidentemente a maioría dos políticos non son corruptos, e temos que dicirlo alto e claro, pero xustamente tamén comparto que iso ten que ser o normal, e polo tanto que temos que facer é poñer medidas, todos os mecanismos posibles para que xustamente a corrupción non exista, e que todos, a parte da cidadanía, a máxima transparencia, é o habitual, o normal. Me sorprende que mantedes os dous un pouco, falo deles porque son os que, como decías, se alternaron no goberno de España, non? Vésovos pouco indignados con este asunto da corrupción. Indignados estamos. Sodes novos como para decir, a ver, estades ao final facendo cousas con o noso futuro tamén. Indignados estamos. O que pasa é que chegamos a un punto que nos dimos conta que efectivamente estamos constantemente falando durante moito tempo de, digamos, nosa actividade política da corrupción. E chega un momento no que creo que a corrupción como se combate é, en primeiro lugar, dando exemplo, en segundo lugar, tomando decisiones. Que seguimos sabendo a diario cousas, quero dicir, que todos os días siguen aparecendo cousas. Si analizamos, a maioría das cosas de corrupción que están saindo son de épocas pasadas, non son do ano 2016, no ano 15. Francisco Granados creo que estivo hasta o 2011 facendo cousas. Hasta 2011. Falamos de 4, 5, 6 anos para atrás. Creo que hemos avanzado nese sentido. A ver, eu creo que a indignación, decías da indignación, eu estou sumamente indignado, pero creo que indignándome só non consigo nada. Por lo tanto, eu creo que o que temos que poñer é medidas en riba da mesa e apostar claramente por medidas como fixo o goberno de Zapatero, crear eses especialistas, esa policía específica que ten que combater a corrupción. Eu creo que o máis importante, aparte eu que estudei dereito, que creo que é máis importante que hai que reforzar os xulgados para que poidan investigar realmente. Sabes o que pasa? Que os partidos teñen unha reunión para tratar de rebaixar o custe da campaña electoral, porque hai consenso en que parte da financiación ilegal dos partidos ten que ver con eso, e foron incapaces de chegar a un acordo en relación con este asunto. Isto a semana pasada. Nesa vía que comentabas, Fernanda, somos moi claros, non? Danos bastante magua que como titular a prensa, eses partidos lancen que hai que reducir o gasto electoral, que son cartos que poñemos todas e todos os cidadáns, pero non vayan algo tan sinxelo como que propuxo o Bloque, xa levo facendo en varias eleccións, que é prescindir do mailing. É a carta que che mandan con cartos pagados de todas e todos nós en campaña. Iso, habendo, ainda por riba, unha campaña hai nada, que necesidade hai de volver a facer mailing? Ademais, sexamos todas e todos iguais, concorramos coas mesmas oportunidades e aforrémoslles millóns de euros as arcas do Estado. Ti crees que a corrupción é estrutural en España? Por outra banda, eu creo que sí que é estrutural, porque é un Estado feito a medida dunha minoría rica para seguirse enriquecendo. Hai corrupción amparada por eses partidos. Hai corrupción tamén da pequena, da mediana e da grande. E desa non se fala tanto, pero como non vamos a falar deses problemas cando a mocidade ten que emigrar, ten que marchar fora, e vemos que desde, persoas do PP e do PSOE que tiveron altos cargos están até o pescozo enfangados en casos de corrupción, é mesmo, pero que é estrutural, non? É que é mesmo empezar pola monarquía, unha familia que non fai nada, que se eleva moitísimos millóns e millóns de euros o ano,
E mesmo que logo vemos como a irmá do que era o rei tiña unha conta en Panamá que, que casualidade, ábrese cando o rei o Juan Carlos é investido e péchase cando se lle inviste o fillo. Entón, que é estrutural e cabrea porque... Pero estrutural no BNG tamén, non entendo. No, BNG non ten ningún caso de corrupción e Aitor. Os ten imputados e ten alcaldes imputados. No, Alcalde de Caldas, por exemplo. As persoas que están no BNG e que estiveron no BNG e concelleiros e concelleiras foron acusados, deixaron, porque iso tamén os partidos teñen o que facer, e o BNG faino. Cando hai unha acusación de corrupción por cartos, deixase a concellería, que casualidade tamén, todas estas persoas que deixaron ese posto no BNG, logo compróbase que era unha acusación falsa. Sí, pero o BNG non ten ninguna persoa imputada. O BNG non dimitiu, polo tanto, leccións axustas. Non dimitiu. Non dimitiu, hai alcaldes por o territorio galego, alcaldes do BNG, que a día de hoxe siguen sendo alcaldes e que están imputados. Non, Aitor, iso non é certo, que non podes... Sí que é certo, nesta provincia, na provincia da Coruña, hai alcaldes do BNG que están imputados que non dimitiron, polo tanto, leccións mellor xustiñas. Leccións temos toda, porque además é iso, é que hai todas as medidas necesarias para que non haxa iso. Que dimiten se non dimiten. Por un control transparente e da base militante. A ver, veña, Antía. Antía. Sí, bueno, isto de aí tú máis está moi ben e tal, pero aquí do que se trata de falar un pouco de toda esta acción en xeral, non somente de botarnos pullitas uns aos outros. Corrupción estrutural no Estado español? Eu penso que sí, na medida en que o poder sempre estivo concentrado naqueles partidos que concentran precisamente a corrupción. Evidentemente, eu proveño dunha forza política que non ten ese tipo de casos, afortunadamente tamén. Porque ten tamén o tempo que ten de vixencia. Porque ainda non tocou poder. Bueno, pero ten alcaldes que actuaron de maravilla. Mira, Martiño Noriega aí. Levan un ano, é un exemplo clarísimo. A ver, o certo é que se estiveramos falando de corrupción en Anova, entón é para botarse fora do país xa directamente. Porque aparte, Martiño viña do BNG, por lo tanto, se o corrupto sería o BNG. Creo que debemos ser cautos. Por favor, de verdad, non sei se están demagogo, Ai, Dios mío, de verdad, pero é que a mí que me dicindo isto, cando no propio partido tedes unha estación en Galiza, o PSDG está nunha estación de xulgado, si xulgado tamén, é que terrible. Pero creo que non ten nada que ver iso co que estamos a falar. Demagoxe é o que estás facendo ti, poñer en riba tema do PSDG, sí, o PSDG pois é un partido máis dentro de Galicia que de momento creo que polo menos está mantendo a mesma tabla para todos. O propio secretario xeral anterior dimitiu polo que dimitiu, deu exemplo ao partido. E fixo ben, eu estou totalmente de acordo con que a dimisión é fundamental cando ocorre un caso deses. Bueno, a ver, aquí a situación que temos hoxe en día sí que é de corrupción estrutural. A ver, por exemplo, en Galicia temos un caso extraordinario que o das diputacións. Prácticamente todas, eu penso que todas, non se libra de ningún caso de corrupción. E, bueno, a de Ourense xa é a corrupción en si mesma. Por que se deu este caso? Eu penso que porque os políticos tradicionais, digamos, os partidos tradicionais, consideraron durante un tempo moi prolongado que as institucións públicas podían servir de empresas privadas súas e as trataron como tal. Avancemos, que de verdade que teño xa pouco tempo, moitas cousas aínda. Empezo por ti seguida, pero a seguinte pregunta é esta. Que están aportando as mareas? Bueno, pois falamos das mareas como concepto, aínda que efectivamente un suxeito político máis complexo, pero para que nos entendamos, que creo que nos entendemos todos. Empezo por ti, Antía. Que están aportando as mareas? Pois eu penso que están aportando unha nova oportunidade de cambiar as cousas. Estáse abrindo un proceso de entendemento entre toda a xente deuse conta de que con divisións entre as diferentes forzas que temos algo en común, non facemos nada. Se temos un problema grave como que temos hoxe en día de crise política, económica, social, necesitamos poñer puntos en común. E esas mareas intentan dar resposta a eses problemas que temos hoxe en día. Alberto? Eu comparto unha cosa que dixo Antía e é que con división pouco podemos facer. Por lo tanto, o que lle pediría ás mareas é que acreditasen nas capacidades de Galiza e que sumasen forza a unha representación propia. Pero se fixemos unha petición este mesmo domingo. Desde logo, nós non nos cerramos o diálogo e estamos abertos ao diálogo con todo o mundo.
pero que é necesario para Galiza e o que non pode seguir pasando é que haxa máis meses sin representación propia, sin dependencias. É dicir, a min gustaría moitísimo que as persoas que acredito que hai nacionalistas que votaron en Marea volvan a acreditar nunha candidatura nacionalista galega, que non teña dependencias, que os deputados e as deputadas que vayan por Galiza ao Congreso se deban ao pobo galego e non fagan, deixen estes meses nos que Galiza estivo desaparecida. A ver, Alberto, por exemplo, ti que pensas, por ser moi claro, por facerte unha pregunta moi pechada, porque moita xente do bloque ten opinado sobre este asunto, ti que pensas de Podemos, que un dos socios, dos aliados das Mareas e de todo este movimento, que pensas? Podemos é un partido de nova creación, nun campo que non é de nova creación, sino que é o campo de esquerdas, pero é un partido que eu podo respeitar, pero que é un partido español, que é un partido que non vai representar os dereitos e os intereses de Galiza. Por lo tanto, eu podo respetar, pero non podo esperar nada deles, porque eles tampouco van a esperar nada de Galiza, como non fixo ningún partido, cuxo centro de decisión está en Madrid. Non estamos na súa axenda. Galiza non está na súa axenda. Por aquí, Diego. Sí, Mareas, igual que Podemos, naceron co objetivo de intentar recoller os votos e os votantes de todas aquelas persoas que estaban descontentos cos partidos tradicionais. Ao final, ao cabo de un curto período de tempo, porque leva un pouco tempo, digamos, de existencia, pois o que estamos a percibir todos despois destes 4 meses todo a nivel nacional é que é unha mistura de partidos aquí en Galicia que se están constantemente, digamos, rivalizando para ver quen absorbe a quen ten máis poder, máis cuota de poder. Diego, todos parece que non, porque as enquisas o que dicen é que ese espazo, en lugar de minguar, está crecendo, non? Eu o que digo que as Mareas, si é certo que nas cidades tiveron, digamos, un caladorio de votos bastante significativo, sin embargo, eu non me podo anticipar os tempos, pero a miña opinión é que as decisións de goberno que están adoptando tanto na Coruña como en Ferrol como en Santiago, realmente o que se está dando a coñecer máis dos gobernos de Mareas son temas simbólicos que temas de xestión, e ao final a xente, a ciudadanía, o que quere que lle xestiones. Por lo tanto, nacer en un momento complicado a nivel político, nun momento no que sí conseguiron penetrar nun electorado de xente que estaba descontenta, pero eu tamén quero recordar, porque antes falamos de importancia das Mareas, de Podemos, etc., que 2/3 dos votantes do 20 de decembro son do Partido Popular ou do Partido Socialista, quero dicir, do espectro de votantes que houve, dos máis de 25 millóns de votantes que votaron en España, a maioría, máis da metade, votaron o Partido Popular ou o Partido Socialista, no momento no que houve, digamos, a entrada de novos partidos de nova creación. E despois, falando de Podemos e remato, é dicir, oye, que Podemos xa non poden ganar máis, é dicir, que leva pouco tempo, di unha cousa, falla contraria, financiación de Venezuela, sabemos que está Venezuela, financiación de Irán, despois fai unha consultas internas cociñadas, é dicir, un exemplo de democracia interna, resulta que fai unha consulta para non sei cantos miles de milleiros de militantes de Podemos, resulta que a fai durante 48 horas, despois a ten na neveira durante outras 48 horas e anuncia os resultados 2 días despois. Quero dicir que ese exemplo que está tratando de dar Podemos á sociedade, en Galicia tamén, pois evidentemente a sociedade xa está dando conta que non é... Aitor, vouche facer unha pregunta casi personal, porque hai moita xente da túa idade e do teu perfil que estaba no Partido Socialista, no PSDG, e que nestes momentos é votante de Podemos. Moita xente, seguro que xente do teu entorno que tomou esta decisión e que explica que nestes momentos as Mareas sexan a segunda forza deste país. Aconteceu no mes de decembro. Por que ti decides quedarte no Partido Socialista? Bueno, eu teño claro, eu dende que entrei na Xuventude Socialistas con 15 anos, cría perfectamente no meu partido, sigo crendo na ideoloxía do meu partido, na defensa da igualdade, na defensa duns ideais, e creo que a parte o Partido Socialista ten que seguir sendo o que foi e o que será, con erros, por suposto. Pero en ningún momento dixeches, isto acabou. Non, ás veces, como creo que calquera persoa, pero nunca dubidas de estar, polo menos eu non dubido de estar no Partido Socialista, pero teño claro que evidentemente hai cousas que mellorar, e xustamente estou por aquí por iso, porque creo que o Partido Socialista, pois evidentemente ten moitas cousas que mellorar, e moitas cousas que mellorar de cara aos mozos e as mozas, e por iso eu din o paso tamén cando me presentei a secretario xeral, porque creía que teñamos que achegarnos de outra forma, tamén a facer outras políticas que quizáis foran erradas. Eu creo que todo iso foi o exame que ten que facer cada un para quedarse, e aparte estou convencido, como se veía tamén antes na propia enquisa, que a maioría da mocidade quere volver outra vez a votar ao Partido Socialista, non tampouco porque teña que ser mala a Marea ou menos mala, senón porque se identifican moi ben co socialismo, porque se identifican coa defensa e os valores que fai o Partido Socialista, como as leis que fixo Zapatero, porque Zapatero ás veces só lembramos o malo, pero fixo moitas cousas boas tamén. Pero ti, por exemplo, cando escoitamos estes días a Pedro Sánchez decir puedo prometer e prometo, nunha clara referencia a Adolfo Suárez, o centro,
un partido político que era diferente ao Partido Socialista. Ti identificaste con ese guiño ao centro claro que se está facendo nestes momentos dentro do PSOE? Eu creo que como que identifico realmente co programa electoral do Partido Socialista. Nese programa electoral é onde se recuperan os dereitos. Mais a logos, eslóganes... Despois hai que gobernar. Pois justamente, eu estou convencido de que cando o Partido Socialista goberna recuperará os dereitos da cidadanía. Con quen? Eu quero que goberne coa esquerda. Eu o digo claramente. E aparte eu pulei sempre cun pacto que, por certo, os que querían votar a Mariano Rajoy ao final votaron con él. Entón, creo que ao final esas teorías, porque falando de Marea, que era a pregunta, gustaríame dicir que non sei de quen Marea falamos, se da delegación de Podemos en Galicia, que está no Congreso, ou se nos alcaldes que temos na provincia da Coruña, porque claro, se falamos da delegación de Podemos en Galicia, pois a verdade é que lamento moito que o BNG non tivera representación, porque polo menos, cando estaban ali no Congreso dos Deputados, podemos non estar de acordo ideolóxicamente, seguramente co dereito de autodeterminación do que fala Alberte, pero estou convencido claramente de que si polo menos ian ali pois do que falaban, porque moitos defendemos a voz de Galicia, presentando iniciativas, os primeiros, o Partido Socialista, por certo, pero polo menos o BNG ali identificados, non a votar a Pablo Iglesias. E se falamos dos alcaldes aquí de Galicia, eu creo que o que os simboliza, o que están demostrando é que teñen pouco diálogo. Pouco diálogo, por exemplo, agora hoxe se aprobaba hoxe mesmo o orzamento da cidade de Lugo. Grazas a que? Grazas a, sabemos, se non o sabemos, pois podemos velo, que a fragmentación da Corporación de Lugo é bastante ampla. E ao final, a alcaldesa de Lugo conseguiu pactar co resto de forzas, inclusive con Podemos, cos aliados de Podemos na cidade de Lugo, chegar a un acordo. Que pasa? No resto das cidades non o consiguen porque teñen pouco diálogo. Se creen que chegar ao poder, antes do que falaba, facíame gracia a referencia que facía porque ao final conseguía dicir que claro, que chegaban ao poder para facer maiorías absolutas e que os alcaldes de Podemos se creen que teñen maioría absoluta e teñen que falar máis. Eu creo que é o único que lles podo reprochar, que falen máis, que dialoguen, que non teñen esa maioría absoluta. Santiago, dende un punto de vista liberal, que crees que están facendo, que están aportando as mareas? As mareas é a mensaxe do 15M, a mensaxe do cabreo, quizáis fan un diagnóstico que moitos dos liberais coincidimos plenamente, sí, pero o problema é que é as solucións que propoñen. E as solucións que propoñen non é un verdadeiro cambio que dicía Antía. É un cambio non, é máis do que temos, máis gasto, máis impostos, máis políticos. Eso non é un cambio, é botarlle máis cola cao... O sea, básicamente, ti dis máis, dime tres cousas que cas que vos solucionaríades, bueno, ese panorama que coincidides ten España segundo o diagnóstico que fai Podemos. Eu resumo con máis liberdade para o individuo. Isto a liberdade era que matizado, porque seguro que aquí todos estamos de acordo. Pero unha puntualización, máis político significa máis democracia. Eu creo que tes o concepto de democracia un pouco esmorecido na cabeza, porque para min democracia é que a xente vote os seus representantes. Quizáis hai que poñer trabas, hai que poñer mecanismos, pero eso de quitar políticos, para que? Para poñer a persoas a dedo, a magnates que cobran millóns e millóns ou a bancarios. A quen hai que poñer entón? Quen representa mellor a cidadanía que as persoas que elixen os cidadáns? Iso é democracia. A ver, deixádeme meter máis preguntas, que pensa que a veces os impostos non pagan os servizos sociais deste planeta. A ver, veña, outra pregunta máis. Como che gustaría que fora España? E Galicia? Bueno, como vedes, é faciliña a pregunta e a resposta, nada, tedes 30 segundos para decirlo. Alberto, empezo por ti. A mí gustaríame unha Galiza con capacidade de decisión, con futuro, cun pobo que poida vivir aquí, traballar en unha mocidade, sobre todo, e máis a que poida volver todos os que emigraron, porque aquí hai capacidade, hai riqueza, pero non nos deixan traballar e a riqueza que xeramos vai para fora. E España? E como me gustaría que fora España e o resto, Cataluña, Euskal Herria, o resto de povos do mundo, libres, xustos e solidarios. Antía, como che gustaría que foran España e Galicia? Bueno, por falar de Galicia, que me interesa a mí máis, a mí gustaríame que Galicia tivera de novo as oportunidades que en algún momento que o seu propio territorio lle ofrece. Falamos de, por exemplo, a industria leiteira, marítima. Nos temos uns sectores productivos realmente bastante importantes e que daría moito de sí, pero temos unhas restriccións a nivel estatal e europeo que non nos lo permiten. Eu voto de menos que non haxa un maior desenvolvemento. E tamén gustaríame tamén que precisamente toda esa mocidade, que non sei se foron 200.000 ou 300.000 mozos galegos que no pasado se contabilizaron que emigraran, que retornaran, que houbera outra vez oportunidades. E a relación de Galicia con España, que falábamos, o sea, como che gustaría que fora? Pois máis democrática, máis participativa, que se tiveran en conta todas as sensibilidades, que non houbera unha
imposición, digamos, dende Madrid do que debe ser o conxunto do Estado. Creo que deben terse en conta as diferentes sensibilidades que existen no Estado. Diego. Bueno, por falar un pouco dos debes e non do saber, eu creo que a mí me gustaría que España, por exemplo, mellorase o sistema educativo, porque creo que o sistema educativo é o futuro, digamos, das siguientes xeracións que van a gobernar o noso país, polo tanto, agora mesmo temos unha situación de desigualdade en todas as comparativas dos alumnos cos outros países da Unión Europea, e para mí un debe que ten España é mellorar os modelos educativos que actualmente viñeron funcionando hasta agora. E en Galicia, a mí me gustaría, outro dos debes que ten é o tema da despoboación. É dicir, eu creo que hai unha emigración, aínda existe unha emigración do rural hacia as cidades, e eu creo que Galicia ten aínda o debe de manter a poboación e facer que a xente non emigre cara ás cidades. Aitor, con que Galicia soñas e con que España soñas? Bueno, eu creo que Diego non entendeu moi ben a pregunta, non? Porque nos empezou a falar de políticas macro e creo que estábamos falando da integración de Galicia en España, ou de España en xeral. Pero por iso, intentaches obviar a pregunta para non responder, porque o sistema educativo, facer unha lei en contra da comunidade educativa non creo que sexa moi bo para iso, do que ti estás falando. Que Galicia che gustaría vivir? Gustaríame vivir nunha Galicia de oportunidades, eso por suposto, pero nunha Galicia integrada dentro do Estado español. E sí, dentro do Estado español, dentro dun federalismo que garanta que xustamente o autogoberno de Galicia tamén exista. Iso é compatible perfectamente, non hai que inventar nada novo, e aparte creo que a nosa Constitución permite que se modificamos conxuntamente, como propón o Partido Socialista, podamos darlle máis competencias tamén ás comunidades autónomas e que regulemos eso de forma que Galicia se sinta integrada dentro de España e que tamén España recoñeza as características específicas dos povos especiais como pode ser Cataluña, Santiago, Euskadi... En que Galicia che gustaría vivir? Bueno, unha Galicia dentro de España, se o considera cada persoa, debe ser unha decisión libre e individual, que se respeten todas as sensibilidades, como decía Antía, pero todas as sensibilidades non de lobbies, nin de individuos, das persoas, e punto. Eu creo que hai que devolverlle a xente o que lle pertence, que a capacidade de obrar, que os políticos non impoñan os seus fins, que os individuos podamos desenvolver os nosos fins. Bueno, a ver, vou facer un carrusel rapidiño de cousas para empezar por un e rematar polo outro, así que para que ninguén teña ventaxa, vou empezar por Santiago. O teu referente político? O meu referente político? Ningún. Ningún. Bueno, o teu referente político? Zapatero. Para mí, Feijóo. Beiras. Bueno, teño unha actual que é muller, que é a primeira muller portavoz nacional do BNG, que é Ana Pontón, é un histórico que é Daniel Castelao, que peleou, que loitou por Galiza, que sufriu o exilio polo franquismo e que aínda fica por recoñecer todo o que deu polo noso país, non? E o que peleou. Bueno, quería preguntaros por unha cousa que ten que ver con unha declaración que facía nestas últimas horas o Papa, dicindo que todos os estados do mundo tiñan que ser laicos, está facendo o Papa, que é o xefe, como sabemos, da Iglesia Católica. Que pensades da Iglesia, do papel que ten a Iglesia nestes momentos no Estado español? Empezo por ti, Aitor. Eu creo que justamente o que defende o Papa é o lóxico. O Estado debe ser laico. Eu creo que despois cada un, dentro da súa liberdade de credo, porque a liberdade non temos que falar de liberdade para que a xente faga o que queira, que vote o que queira. O Estado ten que regular cousas como, por exemplo, a educación ou a sanidade, para xustamente os que menos teñen poidan ter acceso a todos os dereitos básicos. Pero ten demasiado poder aínda a Iglesia en España, demasiado papel... Eu creo que sí que o ten, dende o meu punto de vista, é unha opinión completamente persoal, porque aparte, eu creo que o que se ten que garantir é o respeto a todas as confesións, sen que haxa primacías de ninguna, e que evidentemente o que tampouco podemos obviar é que a Iglesia Católica en España pois evidentemente ten un número maior de fieis en relación aos outros, pero en igualdade de condicións ten que competir co resto, para que ao final se garanta que cada un poida pensar o que queira, pero tamén respetemos as persoas que non queremos en nada. Eu creo que iso é algo fundamental dentro dos dereitos e do laicismo, que é algo que non se entende ás veces, que parece que o laicismo ataca a Iglesia. Diego, ten demasiado papel a Iglesia Católica no Estado español? España é un país aconfesional, evidentemente hai unha inmensa maioría de católicos en España, por lo tanto, a relevancia que ten a Igrexa dentro da sociedade é importante. Ten demasiado papel? Bueno, eu creo que o que non ten é poder, o que sí creo que ten importancia e relevancia entre a sociedade. Bueno, as manifestacións do voto co Partido Popular ten bastante poder, porque vos, cando hai manifestacións dos obispos e dos grandes referentes da Iglesia Católica, sí, da Iglesia Católica en contra do aborto, estades aí ao lado, igual que o matrimonio igualitario, levades expertos ao Senado para votar en contra do matrimonio igualitario. Bueno, porque nós non estamos de acordo co aborto libre. Bueno, os obispos, por lo tanto, poder teñen, porque Mariano Rajoy quixo modificar unha lei porque mandou os obispos. Xa che digo, a maioría das
españoles son católicos. Independentemente diso, bueno, pero non ten que ver que é unha realidade social. Hai socialistas, tamén, que son católicos. É unha realidade social. En segundo lugar, remato, para alusións, que o Partido Popular se posicione con algúns opinións que podan concordar algúns obispos, bueno, ou algúns religiosos, membros da Igrexa española, pois evidentemente, ou católica, pois evidentemente é posible. O caso do aborto libre, nós non estamos a favor do aborto libre. Ni que as rapazas de 16 anos podan abortar. Pero non vos atrevistedes a cambiar a lei para ao final a sociedade evolucione. 2 anos, non sei. Antía. Non recordo a última. Que ten demasiado papel nestes momentos a Igrexa Católica no Estado español e pido moita brevidade para ir rematando xa, Reña. Sí, eu penso que sí. A ver, creo que hoxe en día, ademais, considerémonos católicos algúns porque fomos bautizados en algún momento, pero realmente practicantes hoxe en día non hai tantos. Non é como fara 20 ou 30 anos, a verdade é que as cousas cambiaron moitísimo. Sendo un estado confesional laico, non ten moito sentido que a Igrexa Católica, concretamente a Igrexa Católica, teña algún tipo de poder. Os concordatos que ten o Estado español asinados co Vaticano non terían... Eu penso que habría que revisar e non ter ningún tipo de contratos con eles. Alberto? A Igrexa ten poder, ten moitos cartos, é unha empresa de poder. O primeiro que teria que facer a Igrexa é empezar a pagar o IBI, que os gobernos lle exixan que paguen polo patrimonio que teñen e que non pagan absolutamente nada. Outra é a religión fora das escolas, do ensino público. Quen quer aprender religión ten a casa, ten centros religiosos, a escola para todas e para todos, e a Igrexa marca a liña política e marca de PP contra o aborto e contra os dereitos das persoas LGTBI. E nós estamos, sí, polo aborto libre, gratuito e polo dereito a decidir de todas as mulleres. Bueno, eu coincidei con Alberti que a Igrexa... Coincides en moitas cousas, Non diría. Sorprendente. A Igrexa impón bastante poder e, sobre todo, tamén no Partido Popular. E o problema do Partido Popular... O Partido Popular por qué? Porque impón bastantes medidas que veñen un pouco da obispo que sexa político ou algo? Non ten por qué. Non ten por qué. A mí non influye para nada, por eso as decisións que teño son libres e non consumo. Vou a decir que hai esta legislatura temos a lei educativa, como a 11 ou a lei do aborto, que claramente vese como o Partido Popular pretende impoñer unha moralidade católica. E eu creo que hai que respetar a liberdade e a confesionalidade da xente. Derradeira pregunta que ten que ver co tempo político que estamos a vivir agora, con alguna reivindicación e con esa sensación que moita xente considera que se ten producido nos últimos tempos, que a transición foi fallida, entre outras cousas, porque non temos o diálogo axeitado ca dictadura que aconteceu neses anos. A pregunta concreta é, e empezo por ti porque te toca, lei de memoria histórica, hai que reenganchala, digamos, e financiala? Empezo por ti, Diego. Bueno, eu non estou a favor de que andamos constantemente indo ao pasado e as disputas. Eu creo que, afortunadamente, no ano 78 pechouse prácticamente, definitivamente, unha etapa moi negativa para a historia do noso país, que foi unha ditadura, que foi unha guerra civil, e, polo tanto, eu non estou a favor de que agora estemos aínda 40 anos despois, cando nós xa vivimos en democracia, afortunadamente, constantemente, os mozos e mozas, que xa creo que xa non o facemos... Pero, por exemplo, hai que financiar as exhumacións de xente que aínda está enterrada en cunetas? Bueno, eu creo que cada caso é singular e haberá que analizalo. Pode ser casos insustos, pero eu non creo que de forma xeralizada haxa que, que andar constantemente, nin financiando, nin a estar indo ao pasado sumando... Oye, habrá que analizar cada caso como sexa, non? Porque non todos os casos son iguais. Pero sí convén decir unha cousa, porque moitas veces se fala da guerra civil, nós que non a vivimos, evidentemente... Un segundo, Héctor, que vas a ter o teu tempo. A guerra civil chegase a través dunhas consecuencias. E sempre falamos do 36 e 39 e nunca falamos como se chega unha guerra civil, non? E nunca falamos que hai dous bandos e que evidentemente hai un bando que gaña e un bando que perde. Eso é unha realidade. Podemos facer o que queramos. En calquera guerra hai uns que gañan e outros que perden. Outra cousa é que quen gañou propiciou en España un período nefasto para a historia, para a democracia, para a liberdade dos españoles. Un golpe de Estado aquí. Ben, pero quero dicir, ou non, pero unha guerra civil. Bueno, pero previa a un golpe de Estado, que había un régimen democrático legalmente constituído e un grupo de señores que falamos do 39. Non, que parece que houve unha declaración mutua de guerra, houve un golpe de Estado. A miña opinión é, sempre falamos do 39 e non falamos do 36 ou 39, nin de como se chega unha guerra civil. Unha guerra civil non se propicia así porque sí. Non, houve varias, houve unha república, unha serie de confrontacións sociais que levaron a guerra civil, hombre. Eso é unha cuestión de... A ver, veña, que estamos forísima de tempo xa, pero, lóxicamente, 30 segundos para cada un, veña, Antía.
Cal era a pregunta? A pregunta é, hai que dotar de fondos a Lei de Memoria Histórica, aplicala na súa totalidade? Sí, por suposto. Hai unha necesidade absoluta de intentar curar aquelas feridas que quedaron abertas. Houve un período de posguerra moi longo no que moitísima xente morreu aínda máis alá do período de guerra propiamente dito. Hai moitísimas familias que aínda non saben onde teñen enterradas os seus familiares. Necesitan, evidentemente, unha axuda pública para poder enterrar aos seus mortos. Así como tamén repoñer aqueles monumentos, repoñer non máis ben, reorganizar un pouco esas prazas ou rúas que teñen recordos dunha época de conflicto, teñen que reorganizarse. Alberto. En calquer estado que padeceu unha ditadura fascista como foi aquí, e máis tan recentemente con netos e netas vivas de persoas que foron fusiladas e asesinadas, dicir que hai a quen habería que exhumar e recuperar e a quen non, se estudaría cada caso, pois se iso fose nun estado normal, a ti pediríanse a tua dimisión do cargo que tes. Como concelleiro e como representante de unha organización juvenil, deixame acabar de falar, creo que é moi forte iso, porque na Galiza siguen en cunetas persoas, mestres, concelleiros, activistas, mulleres, moitísimas mulleres, as que pouco se sabe, ou nada, porque son as silenciadas, as rapadas, as que foron violadas e torturadas, e anos despois, que sigades tendo esa mesma conduta de haberá que analizar caso por caso, non. Hai que sacar a luz todas as vidas que foron truncadas e que foron cegadas. Porque senón non pode haber un país que non teña a memoria e que non aprecie a súa historia. E a historia, para non repetila, hai que coñecerla. Réplica breve, veña. Non hai peor cousa que utilizar en política as mortes. Non hai cousa máis degradante que esa. E vos constantemente, incluso co Dangrois, vos constantemente estades utilizando as mortes para facer política. Eu que che digo que a diferencia entre vos e a vosa forma de pensar, por exemplo, a Alemanha ou a que temos nós, é totalmente distinta. Evidentemente pasaron 40 anos. Eu che digo, non podemos estar constantemente, ni eu non quero que meus fillos, ni meus netos, anden 50 ou 70 ou 80 anos despois discutindo sobre reivindicar dignidade e limpar a conciencia e a figura das persoas. Eu non estou de acordo con esa forma de hacer política. É que moitos deses que están soterrados foron condenados por traidores. Sí, pero de todos os bandos. Por eso digo que hai casos e casos. Eu que digo que non podemos estar facendo política e despois outra cousa. Porque denunciar responsabilidades e que se investiguen, que te digas que utilizar o sufrimento da xente. O que ten que facer non eres ti. Mira, quen ten que dirimir as responsabilidades sobre Angrois non eres ti, nin o Bloque Nacionalista Galego. Pero cando a xustiza non fai hai que exixilo. Non, hai que señor, non sabes como un proceso judicial. Non sabes como un proceso judicial. Descoñeces. A ver. Eu simplemente quería dicir que é moi triste que en pleno 2016 estemos aínda debatindo sobre estas cuestións, non? Eu creo que trátase non de dotar de recursos, hai que facer xustiza, esclarecer todos os asesinatos. Porque os asesinatos é unha violación dunha pena e creo que calquera asesinato merece toda a súa condena, sexa de quen sexa. Aitor? Eu creo que digo que, bueno, acabo de quedar abraiado completamente co que dixo, é dicir, que completo a análise que fixo Alberto da súa interpretación, da de Diego. É que non son mortos, son asasinados. A ver se entra na cabeza, por suposto, e a Lei de Memoria Histórica, creo que non a liches. Pero nós non estamos constantemente, pero vos sempre idos o mesmo. Recomendo que leas a Lei de Memoria Histórica, porque di que para todos os bandos. E aparte, o que recupera é a dignidade de todas as persoas que justamente estiveron nas cunetas. Facendo propaganda diso, estás de acordo? Porque unha cousa... Estás de acordo que os nomes de tal, de que vayan as cámaras ali, de que vemos como suman o cadáver, de que facemos política con iso. Eu non estou de acordo con iso. Sí, non estás de acordo con condenar as persoas que sufriron xa naquela época. Estou de acordo co que eu penso, non co que ti dis. Eu o que digo o que ti pensas da medo, dá medo, porque recuperaríamos o 1936. Eu que estou dicindo, a ver, por favor, eu que estou dicindo é que non estou a favor de que vayamos coas cámaras... Quedou claro xa o que dixeches. Non, pois non che gusta o que estou dicindo. No, é que evidentemente non me gusta, claro que non me gusta. Deixa falar. Eu o que digo é que non estou de acordo de que vayamos coas cámaras ali coas familias a exhumar unha tumba de fai 40 anos e tal, facemos publicidade, nomes, apelidos, etc. Bueno, pois iso que está acontecendo... Sacar a luz, sacar a luz... Non ten nada que ver con un medio de comunicación de unha noticia sobre ese asunto. Non ten nada que ver. A ver, veña, é que temos que rematar xa... A ver, veña, a ver,
ver. Aitor, remata, veña, por favor. E se unha sentenza non exista, non hai o dereito a reivindicar e a que se pidan novas investigacións. Pero non políticamente. Creo que tes... Políticamente, por favor, veña. Houve unha dictadura que xustamente os que gañaron o puxeron a todos os que perderon e os deixaron ali morrer e os que gañaron no banco, espera, deixame acabar, que xa te deixei acabar, déxame un minutiño para que se quede claro tamén a miña postura. Os que gañaron a guerra puideron enterrar aos que morreron na guerra de forma digna. E os que non, os que perderon, non o puideron facer. Iso é a lei de memoria histórica. Creo que non a coñeces ben. E tampouco coñeces ben moitos casos de persoas que tiveron que ver como, por unha ideoloxía, por defender unha ideoloxía, acabaron nunha cuneta. Iso que o mellor deberíades plantexar de outro xeito, en vez de falar de cámaras, de vídeos e de micros. Estás poñendo na túa boca o que ti queres que eu poña na mía. No, que ti estás falando de cousas que mete medo, Benvido ao ano 1936. Estás moi equivocado e non vou entrar na demagogia túa. Eu o que che digo é que eu non estou de acordo na aseveración que por iso o Partido Popular 0 euros a memoria histórica. A ver, remata. Eu non estou de acordo porque é un tema serio e como xa sei como vai isto e como xa sei a demagogia que hai nos partidos juvenis, por eso digo. Eu non estou de acordo non, pero é certo, eu non estou de acordo en que se saquen a luz todos os casos e tal. Pero que ten que ver iso con a ver, que temos que rematar de verdade, temos que rematar os argumentos, por favor. Eu que iso, os nomes tal e coas cámaras facer así política cos mortos, facer política cos mortos. Bueno, asasinados. De verdade, chicos, teño a sensación de que, aínda que pareza unha cousa bastante difícil de explicar, se non estivéramos neste contexto xeográfico, teño a sensación que vou ter que facer unha mesa con rapaces que teñen menos de 30 anos para facer das cousas que aconteceron no ano 1936, que parece que aínda están sin resolver, o cal, eu, que son bastante maior que vos, chame moitísimo a atención como isto sigue producindo o que sigue producindo, de verdade. A nosa intención era coñecer un pouco mellor como vedes o mundo, este mundo cambiante no que estamos, no que están acontecendo tantas cousas. Tenemos ocasión de seguir compartendo sempre que vos querades estar nesta mesa para falar das cousas que están ao noso arredor. De verdade, moitísimas grazas aos cinco por participar esta noite nesta mesa e, o dito, quedades convidados para ocasións futuras. Graciñas aos cinco, de verdade. Imos facer a última pausa publicitaria e enseguida coñecemos máis asuntos desta xornada, deste mércores.